Recuncho Gamer de vez en cando pois facemos isto de ir ao cine, ver pelis de videoxogos e deixar nos comentarios. E veño de ver a de peli de Until Dawn, que xa por ir por diante un pouco co titular ou con satisfacción dela, pois está aí nos 6. Ben, está ben, se vos gusta o xene de terror, así un pouco de cousiñas con pouco, alguna escena destas así un pouco bruta, alguna cousiña así, está ben. Vai un pouco por aí. Por poñer en contexto, Until Dawn, pois eso, está inspirada no xogo 2015, saído en PlayStation 4, e que tamén tivo un remaster agora fai nada na versión de PlayStation 5, e deste xénero, digamos, de xogos de películas interactivas, digamos, son case máis películas interactivas que videoxogos. Neste caso, pois, dun grupo de rapaces que van bueno, quedan aí nunha cabaña, nunha casa ou nunha zona, atrapados, e, pois, segundo distintas cousas raras que van pasando no xogo, como, por exemplo, un asasino en serie, creo que o primeiro que aparece por aí, pois, teñen que tomar decisións para intentar salvar o grupo ou non. E claro, neste caso, os que coñecedes a portada do xogo, a capa do xogo, sabes que hai como un reloxo de area, e hai como unha cabeira e algo así. Eu non xoguei o xogo, pero fun ver a película, e digamos que a película funciona ben, sen ter o contexto do xogo, ou non tes que andar pendente de referencias para seguir a trama. Entón, máis ou menos, séguese ben. Neste caso, esta película está dirixida por David F. Sandberg, que é unha persoa que ven de dirixir unha das pelis de Annabelle, e despois tamén estivo cas franquías de DC, concretamente con Shazam. As dúas de Shazam son del. A primeira, polo que teño entendido, ben. A segunda, pero bueno, isto está pasando un pouco con case todo o de DC. Tamén pasou cada de Aquaman a primeira e demais. Neste caso, vamos a ver unhas imaxes tamén do tráiler da película. Claro, o pouso que me deixa a película, iso tamén, neste caso temos un grupo de personaxes tamén que acaban aí un pouco enredados nunha zona. É certo que hai unha... É certo que hai unha, digamos, licencia creativa que eu creo que non vou entrar moito máis en detalles, pero digamos que se no videoxogo tes esta particularidade de que segundo as túas decisións, pois afecta a cousas que sobreviva unha personaxe ou deixe de sobrevivir outra personaxe. Eso no videoxogo, pois, según as situacións que tes, pois alteras a trama. Como trasladan isto ao cine? Digamos que sacrifican un pouco do espírito básico do xogo a nivel de historia, e pois intentan trasladar isto dunha maneira que máis ou menos xa nos primeiros minutos intúese por onde vai. De feito, un pouco no tráiler deixase ver así un pouquiño, ou deixase caer. Entón, bueno, é unha maneira de ofrecer esa experiencia de varias líneas narrativas ou varias posibilidades que tienes no videoxogo, de leválo a formato filme, que seguramente quen este máis apegado ao material original, pois vai un pouco por aí. Eu, como non estou apegado ao xogo original, pois neste aspecto, pois bueno, é unha premisa que pode ter o seu sentido. Neste caso, pois, polo que teño entendido, logo o xogo é unha historia completamente distinta ás personaxes que aparecen no xogo, pero sí que o trasfondo do que está acontecendo por aí, pois sí que hai unha serie de elementos bastante parellos. De feito, eu que non xoguei os xogos, pero creo que tamén son parellos, pois hai unha serie de elementos, por exemplo, que a mí me levaron a Silent Hill, por exemplo, a nivel de trasfondo e demais, que están tanto no xogo como no filme. Entón, digamos que hai elementos e tamén unha serie de criaturas que son comuns tanto no xogo como no filme. A nivel de peli, pois é cine de terror, e é certo que neste caso non está aí nun punto intermedio, que ten escenas que están chulas, pero logo hai outras cantas que tiran un pouco de como que teñen moita presa. Hai un momento no que xa intenta meter moitos elementos, porque claro, ao final os xogos estos que pasa con moitos xogos que normalmente ahora se trasladan a series. Por qué? Porque tes tantos elementos que telo como contar nun formato máis longo. Entón, sí que é certo que intenta meter moitos elementos que igual están presentes no videoxogo, que igual nunha película van un pouco atropelados. Entón, non é que non se acaben entendendo, máis alá de que a xustificación
é un pouco distinta tamén de como creo que o trata no videoxogo, porque no videoxogo tes, digamos, como unha separación aí por capítulos ou unha forma así, digamos, que rompe un pouco a cuarta parede, porque é como un personaxe que fala co xogador. Aquí fan outra xustificación, porque bueno, a intentar ser unha película, non un filme, o sea, non un videoxogo, senón unha película, pero é certo que hai un momento que empezan a meter moitos elementos e botas en falta que haxa elementos de tensión ou escenas que, pois, hai esta criatura, hai este espazo, e como salimos aquí, pois, ás veces solvéntase todo un pouco máis rápido do que é. Pero no proceso, pois, sí que hai algunhas escenas que están ben resoltas. Por exemplo, a primeira morte, digamos, que se ve ben aí traballado con este momento silencio, xiras aí por unha esquina e bueno, ben, está como resolve, dis, vale, guai, metiche máis susto, tes unha certa personalidade, e hai unha serie de momentos que están chulos, pero hai outros que van con un pouco máis de presa. Entón, se vos gusta o xénero de terror, xa máis alá de que coñezades o material original ou non, é unha película que ten o ritmo suficiente, a duración razonable, está sobre as hora e media pasadas, hora 40 creo. Entón, deixase ver ben. Non vai ser a mellor peli de cine do ano, bueno, non vai estar un pouco nas nin fu nin fan. Recordan un pouco o pouso que me deixou a de Five Nights at Freddy's, que ten cousas que están chulas, pero logo é certo que tamén non revoluciona nada a nivel de como se conta cine. Creo que en ese aspecto sigue me parecendo medio adaptación de cine de terror, por exemplo, a de Silent Hill, sabendo que tamén descarrila un pouquiño. Esta, bueno, ten así momentos que iso, cando vai empezar a ir acelerada, hai un momento que igual non buscarlle moito sentido, deixarse levar cas imaxes e xa está. Xa tamén non ten outra vocación a maior pretensión. Iso, nada, tamén os guionistas neste caso tamén que acompañan ao director, pois tamén veñen de facer algunhas das de Annabelle e demais, así que nese aspecto pois tamén ten un pouco sacado ese refinamento. Se vos gustaron estas serie de filmes de Annabelle, pois van estar un pouco nesta liña, neste caso cunha historia máis propia, incluso iso, co ese toque un pouco máis original ao non ser directamente a historia e as personaxes que aparecen no videoxogo de Play 5, senón que só bueno, sobre ese universo expande cunha historia cunhas personaxes novas, pero con esas regras ou cunha variación desas regras que hai no videoxogo. E ata aquí a review. Se vos gustou todo isto, estás vendo no YouTube, pois nada, deixade un like ou comentario se biche o que sexe todo isto. E se estades no Twitch, como cada luns, pois xa vos sigo lendo agora, porque xa acabei de darle